Unhas 300 persoas participarán neste sábado 28 de setembro na Ruta dos Lobos da Fonsagrada, unha cita imprescindible dende hai unha década para os amantes do cicloturismo. O deputado de Promoción Económica e Social e o concelleiro de Deportes Fonsagradino presentaban este xoves no Pazo de San Marcos esta 10ª edición. 10 anos despois que contemos con 300 participantes que se repiten ano tras ano e que son participantes fixos que se enchen facilmente as inscripcións, pois para nós é todo un éxito, é un orgullo, é motivo de gran felicidade, o cal nos anima para seguir traballando e seguir mellorando. A Ruta dos Lobos atrae cada ano a máis ciclistas de diferentes cidades de España e de outros países de Europa. Mañá, coincidindo co Día Mundial do Turismo, recibirá un dos premios que entrega a Deputación a excelencia turística. A Ruta dos Lobos non é unha mera proba deportiva, que en esencia o é, pero é un auténtico referente deportivo, gastronómico, cultural, turístico. As persoas inscritas puideron elixir entre o percorrido longo de 50 km e 1.850 metros de desnivel acumulado e o curto de 26 km e 1.320 metros de desnivel. En ambos os dous itinerarios gozarán da privilexiada paisaxe da alta montaña da Fonsagrada.